Agora vou ler o inicio tamén dun libro meu, titúlase Romaxe de desventuras, literatura xuvenil, e conta a historia dun aparecido que ven a este mundo para ir a San Andrés de Teixido, porque a San Andrés de Teixido vai de morto que non foi de vivo. E este esqueceu a promesa de ir de vivo, entón daquela vai de morto. Vive unha serie de aventuras todas chocantes, con moita risa, porque unha das cousas que me preocupan máis na lectura, sobre todo de xente moza, é que enganche neles e que cree a edición a lectura. Non me preocupa tanto facer unha gran literatura como enganchar ao lector, que o lector colla gusto pola lectura, o que se chamaba Carlos Casares a lectura inocente. Belei vai, a aparición. Co incrédulo que era en vida, Lisardo Novo nunca pensaría que a súa volta a este mundo pudese causar un oporizo tan grande e leiroso. Claro que a súa non fora unha simple aparición secreta e disimulada, a escuso e sen afán de notoriedade. Todo o contrario. Escolleu o día de ánimas, a 6 da tarde, precisamente cando estaba o cementerio teigado de xente, por mor dos responsos que o crego da vella escola estaba a votar polos defuntos da parroquia panteón por panteón. Todo o mundo escoitaba en silencio o requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luce adeis, que don Isolino se almodiaba atropeladamente ás carreiras, cando Manuel Cruceiro, que daquela exercía de sacristán, deu a emberrar: vin o Lisardo, xúrollo, don Isolino, xúrollo, quere que yo xure? Non, xurar non xures nada, cortou prontamente o crego, lembrándose doutro sacristán que, sendo levado como testemunha nun preito, cando lle pediu o xuiz que xurase se era certo o que dicía, cebou unha sonora blasfemia. E despois, ao reparar en que todo o mundo miraba con noxo, espetoulle ao magistrado: a culpa é súa, vostede díxeme que xurase de verdade e eu xurei. Don Isolino, máis contrariado polo prexuízo económico ocasionado por aquela interrupción ca polos atoleados berros do sacristán, principiou un novo responso. Pero o cruceiro, apolitándose na parte alta do panteón e acenando coa man, volveu borear: acolá vai, mirade, resucitou, Lisardo!